Neste novo episodio de Saudeza atopámonos na capital de Galicia, en Santiago de Compostela, rodeado de enormes carballos. Nesta ocasión imos a entrevistar a Clara Redondo, máis coñecida como Plantitis Crónica, unha persoa cunha enorme paixón, por non decir obsesión, por este reino tan fascinante como descoñecido como é o reino vegetal. A ver que nos conta. Muy buenas, ¿qué tal? Muy Pasamos. bien, genial. Antes de nada, Clara, moitísimas gracias por dedicarnos o teu tempo e por traernos a un lugar tan bonito. Nada, gracias a vos. Se tivéramos, bueno, para a xente que nos este vendo que non te coñeza, como te definirías ti en un par de frases ou como te presentarías? Eu xuroche que creo que é a pregunta que máis odio do mundo, que che pidan que te definas a ti mesmo, porque creo que son os son os demais os que teñen que definir como eres, pero eu diría que son unha persoa sensible, que lle gusta moito a natureza, que vai un pouco como observando a cabalo do día ou do tempo que é o que lle chama, e que con eso vai facendo. Despois, a nivel profesional, sou un divulgadora de, pois todo comezou como en planta de interior, planta tropical, de repente eso levoume automáticamente a conectar coa natureza de outra forma e todo como que vai mutando, vai medrando, e mañán, pois non sei. Moi ben, que sepas que para min o que ten tamén de gracioso un pouco desta entrevista que os meus colegas de onde son eu, algúns me chaman o plantas, no? Ou el plantitas, entón ainda me fai máis gracia esta entrevista. Bueno, gustaríame coñecer un pouco cal é o teu bagaxe formativo ou profesional para ir entendendo como chegamos á situación actual. Totalmente autodidacta, o sea, eu comezo a ter si como un interese, non sei, como que brota, porque eu son unha persoa moi curiosa, eu fun curiosa por moitas cousas ao longo da miña vida, pois de repente apareceron as plantas e dixen, eu teño que comprender as cousas, e gústame, entón comecei a ler, a entrar en foros, tamén cando comezo a compartir a miña experiencia nas redes, chega moitísimo feedback da xente, eu aprendí moitísimo da xente, e despois observación, o sea, realmente estar presente para as cousas que pasan diante de ti e intentar, bueno, pois non sei, entendelas. Pero o que é académicamente non teño nada. Claro. O sea, eu son diseñadora de moda, que sí que é certo que gústame moita a natureza, pero son diseñadora de moda. A eso iba, que claro, que non coñeza, que será, forestal, bióloga ou algo así, pois non ten nada que ver, ao final todo isto ven, como acabas de decir, dunha forma autodidacta, que moitas veces nos confundimos e pensamos que ter un título te acredita a ter uns coñecementos directamente e non ten por que ver. Para nada. Claro, eu penso que se ti non te interesas polas cousas que fas, da igual o título que teñas, que pode ser mediocre, se amas, vocacionalmente algo che interesa, hostia, pois, bueno, dixo un taco. Nada. Vale. A cousa é diferente. Como e cando nace Plantitis Crónica? Porque, bueno, para que nos este vendo, se pode explicar que é Plantitis Crónica? Porque non é só redes sociais, senón que tamén é un blog, non? Se non me equivoco, bueno, ao final un contido digital. Mira, non sei, eu fun comezando como, o sea, si que blog non teño, porque xa como que non me daría. O sea, o tempo de dedicarse a crear contidos digitais casi, o sea, da miña vida é como exclusivo, paso a vida ou gravando ou editando. Agora estou intentando relaxar, porque sí que é certo que conectarse con unha pantalla todo o rato non é bo para a saúde. Pero, o sea, Plantitis Crónica realmente nace, o sea, totalmente natural. Eu non tiña intencións de que isto fose a ser o que é, nin de broma. De feito, é como que me dá na cara todo de golpe e aínda a día de hoxe eu considero que eu estou asimilando. En plan, que vivo desto e demais. Comeza na pandemia, bueno, realmente como que comeza un pouco antes da pandemia, cunha semente que me regala un colega que trouxo, pois non sei se era de Perú, isto non se pode facer, non traíades cousas do estranxeiro, pero pois daquelas pois non había tanta conciencia, non? Regalouma, eu tívena durante moitos anos, pouseina nunha maceta dunha planta que a día de hoxe sei que é unha Eonium, mateino por falta de luz, en fin, o caso é que esa semente botou raíces. 3 anos despois deutela seca
pois dunha estantería a outra. Cando eu intento coller a semente, vexo que está enraizada e que a raíz ademais é grosísima, é rarísima, é algo diabólico, como que activouse na miña cabeza e decir, que é isto? Comecei a buscar en internet, apareceron tipos de sementes diferentes, plantas diferentes, mima como identifico. Eu creo que ese foi o primer punto no que eu adico varias horas de maneira, porque sí, a intentar entender que é o que tiña na casa. Despois chega a pandemia, tamén é certo que vivía ao lado dunha floristería, comezo a ter unha planta na casa porque sí que dixen, vou estar na casa, vou estar pechada, gustaría meter algo que estea un pouco vivo ou entreterme, entrei, vin unha e dixen, ai, esta que chula, esta que bonita, esta non sei que, e comecei a telas todas, a intentar identificalas todas, de repente compartir a planta como se eu tivese, imos dicir, a xente pois, que sei, ensina roupa, ensina o que queras ensinar a través das redes. Eu ensinaba as miñas plantiñas e iba un pouco compartindo o que me gustaba delas. Iba chegando xente e a cousa foi medrando. Eu, claro, a xente preguntábame, eu dixen, vou probar, e despois contoche, o sea, cando eran moitas persoas preguntando, dixen, vou facer un vídeo. O sea, non como eu como botánica, nin como profesional, sino como un ser común que de repente comparte que o que lle pasou con esa planta e a partir de aí, estopou. Sí. Que ben, curioso. E de cantas plantas estamos falando que te rodeas agora mesmo? Conteinas fai pouco, creo que, se non me equivoco, senón xa a xente de YouTube vai me dicir algo, pero é 217 plantas. A día de hoxe tiven máis, xa tiven cerca de 300. Agora estou en 217. Todas estas de interior, entendo, na miña casa. Na toda a casa. Non, porque se collo a casa dos meus pais ou así tal, teño máis, pero no meu piso 217. Curiosísimo, moi ben. E agora mesmo, bueno, porque isto é tamén para a sección que nos chamamos Audeza, que era un concepto que tamén te vin en redes, que dixen, esta rapaza conecta perfectamente co que estamos transmitindo, que é esa sensación ou esa conexión que sentimos un medio natural como que nos atopamos agora mesmo, que é super curioso, porque onde nos atopamos agora mesmo? Pois, non me equivoco, topámonos no parque de Eugenio Granel, que é, bueno, pois eu creo que un dos pulmóns da cidade de Santiago de Compostela máis bonitos. O sea, hai varios parques ao redor, non sei o nome de todos, pásame que cando vives nun lugar, como que estás nel, pero non te quedas con todas as cousas. Para min é como é como un bosque, non é un parque, o que falábamos antes, é un bosque. E pasar esa ponte onde nos cruzamos e cambiar absolutamente de ambiente, o sea, a min pareceme increíble. E que de feito eu cando falamos para ver onde quedábamos, e me dixeches un parque, gustoume porque é o concepto, non? Ao final, dentro da xardinería, ou cando chamamos parque a algo, dentro dun entorno urbano, é como eses puntos de conexión, non? Ao final non estamos indo a un bosque ou un monte moi alonxado dunha cidade, senón que é ao revés, é un punto que se atopa dentro de como foi crecendo ese entorno antropizado e conservamos que é o que nos sigue dando esa conexión, non? Que a veces estamos metidos aí nun edificio, nun bloque de formigón e de repente isto, que como ben dís, sigue sendo un bosque, non é un parque con plantas, pois ten unha ponte, ten camiños. Non está deseñado. O sea, como que os camiños adaptaronse ao medio e non ao revés. Non, ao que ao lado están facendo que seguro que queda precioso, pero non é o mesmo. O sea, aquí é como que nós intentamos facer camiño dentro do que é unha natureza salvaxe. Podemos dar un paseo, se che apetece? Sí, por favor, así ensino vos. Veña. Entón, ti que dirías que significan para ti as plantas a día de hoxe? A ver, o caso é que foi como cambiando o que significaron para min ao longo do tempo, porque ao principio era absoluto estímulo, como fonte de curiosidade, como unha especie de ambición por saber máis e máis, era como unha cousa máis excitante. Despois entra a parte de fascinación, simplemente de contemplación, e agora, a verdade é que para min as plantas, que xa levamos varios anos xuntas na casa, son como unha especie de recordatorio. Se de repente vexo que as miñas plantas están sufrindo e non están ben coidadas, significa que non estou prestando atención ao meu entorno, non estou tan presente, seguramente os días pasan e casi non me dou conta, entón, cando vexo que as plantas están moi mal, significa un pouco Clara, vai parando, rebaixa... Indicadoras, entón, non? Para min, como que agora é o que son.
sí, se de repente a plantiña está un pouco mal, significa que seguramente en un marco de tempo curto eu tamén vou estar aí. Non, curioso, sí, pois bo bioindicador. É unha cousa bueno, que a verdade me gusta resaltar, de feito vimos de falar na anterior entrevista cun rapaz, con Javier Otero, que lo mellor ten unha maior conexión cos animais, pero falando en términos xerais, eu creo que as plantas son as grandes descoñecidas, con isto de que son un reino de ser vivo totalmente diferente, pero bueno, a veces o ser humano xa nos costa ter empatía incluso con outros animais ou con outros mamíferos que son super parecidos a nós, ou incluso empatía con outros seres humanos, moito máis nos costa o mellor empatizar incluso co reino vexetal. Eu creo que é un reino increíble ou fascinante. Ti hai algo que te chamara especialmente a atención das plantas que digas ti, curioso, que, bueno, aparte de que son seres autótrofos, que da nada crean vida, son os responsables de que poidamos respirar, que nos den de comer e todo isto, que a veces nos esquecemos, pero hai algo que te chame especialmente a atención deste ser vivo? Home, o sea, o que é unha pasada é toda esa net, toda a rede que os fungos conectan, o sea, con toda a rede micorrícita, non sei se sería... Micorrícica. Micorrícita. Non, no que todo o bosque ou todas as árbores están interconectados e a través deso comunícanse e de repente saben onde hai unha praga, onde hai máis alimento. Inclusive eu cheguei a ler, non, que bueno, pois que un árbol nai con seu vástago pode aportarlle certos nutrientes a través desta rede. O sea, eso xente creo que non é consciente da inteligencia vexetal, como unha planta sabe determinar se vai crecer por un lado mellor que por outro. E, por exemplo, moitas veces digo a xente en plan, se vosa planta non está fixa na terra, se ela non sinte que o sitio é un sitio estable para medrar, non vai medrar, porque ela non malgasta esa enerxía en facelo. O sea, son, para min, gustame moitísimo paralelizarnos a nós con elas, en plan, se non é un espacio, bo, pades a enrolarte, cambia o espacio, mellora o espacio, porque unha planta pasa o mesmo, unha orquídea, por exemplo, se non está firme no seu tronco, non vai medrar, non vale a pena. Entón, o sea, todo ese, sí, como ese ambiente é o que me fascina das plantas, o sea, adaptativas que son, ou agradecidas que son unha vez ti as coidas. O sea, creo que cando eu transmito estas cousas ou calquera persoa como que lles vas contando estos detalles, din como, ostras, non me entero de nada, como non sei, é como algo moi básico, é como se ti percibeses o 10% do mundo que che rodea, non saber que de repente, bueno, pois as plantas que están en silencio, non lle facemos caso porque non merran, non fan ruido, de repente a mimosa púdica que a tocase fai un pouco de movimento, a xente, guau, ou a diaonea, non? A esta planta carnívora, como se chama? Non sei que de Venus, ahora mesmo non me ven. Bueno, a que ten as boquiñas. Sí, pero ahora non cae. Vale, sí, sei. Todo planta que ten movimento, como que a xente necesita estar sobreestimulada. E se a xente percibiso que hai como detrás de esa parálisis, vamos a dicir, creo que se fascinaría moito máis polo mundo vexetal. Totalmente, aparte de a longevidade que poden chegar a ter algúns seres vivos, en este caso estamos rodeados de carballos que poden chegar a ser milenarios, o sea, que estamos falando casi dun fragmento casi da nosa historia. E logo antes mencionabas incluso de como se comunican, aparte de que cando se corta un árbol ou cae pode favorecer esa red a cicatrización para que non entren patóxenos por aí, ou incluso hai estudios das acacias donde son atacadas por antílopes, imagínate, non? Chega unha manada de antílopes que van ramoneando, e elas mesmas que están sendo atacadas cambian a súa composición fenolóxica, o sea, dos alcoholes que liberan no aire, que a detectan outras que van ser atacadas, entón cambian a súa composición, empezan a liberar alcoholes tóxicos e cando chegan aí eses herbívoros ao comelas morren. É increíble, o sea, acaban de mandarlle señais dunha forma, unha linguaxe moito máis difícil de percibir para nós, pero que é igual de efectivo para o resultado, non? Onde hai unha ameaza, protéxete e loita contra a ameaza. Para min... É que é unha pasada, o sea, a min eso me fascina, que as plantas realmente sí que conseguen defensa contra algo que sí que pode, bueno, pois un gran depredador, e que a xente eso pois non o sabe. Estamos falando desta conexión que teñen bueno, tanto os vexetais como ao final a relación que teñen con outros animais, non? Condiciona moito a biodiversidade que hai a vexetal para a biodiversidade animal ou incluso fúngica, que antes falabas das micorrizas. E todo iso crea un espacio que, bueno, é o que nós tamén lle chamamos saudeza, non? Unha sensación que se produce
cando estás nun ecosistema que pode ser o máis íntegro posible. Fai pouco mireite en redes de que andabas un pouco saturado, a mellor, de que abordaches máis cosas das que podías ou estabas aí, bueno, saturada. Ti empregas conectarte ou volver a un espacio natural como unha medida de relax ou de conexión ou de desconexión ou non? Ti prefires estar na túa casa encerrada? Non, claro, 100% non. O sea, eu cando fago uns vídeos que digo en plan, por esta razón nunca me marcharía de Galiza, en plan, eu creo que non sería feliz nun entorno onde eu non teña posibilidade de ir a un espazo natural que me axude a baixar un pouco as revolucións e reconectar un pouco conmigo mesma. O sea, ti podes reconectar contigo mesma na casa. Por iso eu creo que a xente ten moitas plantas tamén na casa. Pero reconectar contigo mesma para mí non é ver a tele, nin é ver unha serie, é de repente facer algo que... Quero dicir, o sea, non estamos... Vimos de onde vimos. Non estamos feitos para estar todo o rato metidos en caixas de cemento. O sea, hai unha parte nosa ancestral que precisa estar en contacto coa natureza. A ver, non todo o mundo é tan sensible. Hai xente que, bueno, pois atura. Eu, por exemplo, que sí que considero que teño pois unha sensibilidade un pouco como... Non a nivel de, ai, que sensibles son. Non, senón que como que me afectan as cousas, como que eu preciso de desconectar. Eu, por exemplo, que teño isto a 5 minutos da miña casa, se realmente digo, penso, estou coa cabeza con moitos pensamentos e preciso parar, cando ti fas un paseo presente por un bosque e podes ir mirando como van medrando as plantas, ou que sexa os páxaros, que por aquí hai un montón, calquer tipo de animal, eso reconecta e, o sea, a nivel saúde, a nivel biolóxico, é positivo, o sea, non é algo místico, non é, como se di agora, gusta moito a palabra de fuma inciensos, non é algo de fuma inciensos, é algo biolóxico. Totalmente científico e demostrado. Sí. Entón, sí, eu cando de repente teño momentos de saturación porque as redes son moi exixentes e estar vinculado a unha pantalla todo o rato que non é bo. Eu preciso estar nun entorno natural, por iso tampouco marcharía nunca de Galicia. O sea, estos bosques desta forma danse no norte, gracias ás choivas, gracias á nosa natureza, á nosa climatoloxía, é algo que non cambiaría por nada do mundo. A min dame saúde, saudeza. É que falase moito de feito últimamente, non? Da saúde mental, de todo isto, de normalizalo, e parece que unha das recomendacións máis que non está ao alcance de calquera, pois económicamente, pois ir a un psicólogo, pero o que sí que está ao alcance de calquera é facerse unhas terapias de sair a un entorno. Bueno, de calquera aquí, porque faino nun lugar que de repente non están priorizando os espazos verdes nas cidades, onde, quero decir, quitan as árbores, os parques que hai son de caucho. Quero decir, non todo o mundo, isto é un luxo, non todo o mundo ten a sorte de poder realmente desconectar da súa vida e dar un paseo por un bosque. Pola razón que sexa, por horarios, porque non o ten cerca, o sea, non todo, isto é un luxo. Eu creo que en Galicia sí que o valoramos bastante. E a xente que de repente chega aquí, eu creo que sí que sinte esa conexión de, vale, isto é outra cousa. Acabas de tocar nunha clave perfecta e me dirixo á cámara, especialmente para se nos ve xente, xa non só consumidores de a pé, senón xente que poda estar vinculado a administracións locais, que poda ter unha capacidade directa de xestión no seu entorno, no seu concello, que sexa, bueno, pois estén en partidos políticos ou estén na parte administrativa, que en moitas ocasións vamos por certas cidades e dis, hostia, como cortaron esas árbores, como cortaron, o sea, como acaban de facer unha agresión en ese espacio, que ao final o componente vegetal nun entorno urbano é increíble, termorregulador, que axuda a reducir as temperaturas, de benestar, un espacio de recreo, de ocio, tranquilo, o sea, non é só ornamental, que parece que as árbores só son ornamentais, agora nos dedicamos a plantar plataneiros en andinas porque son fácil mantemento e esquecemos ter un ecosistema que se está de forma natural, fácil de conservar, porque é o ecosistema que está aí. Entón, sí que aproveito o que acabas de decir, ti notas que nas cidades non se coida como se deberían os espacios verdes ou son moi reducidos? O sea, que son reducidos, por suposto. Por exemplo, creo que Santiago ten moitos espazos verdes para o que é a cidade que é. Pero, non sei, cando vexo noticias de imos talar todas estas árbores porque pola razón que sexa, o sea, a vagancia que ten, pois neste caso, bueno, pois o entorno político en coidar da súa cidadanía, porque isto é coidado, o sea, ter un espazo verde é coidado, é preocuparse, e de repente manter un lugar saudable. A min, evidentemente, preocúpame mogollón, porque que non solamente eso, as árbores
agarran as terras, o sea, o sustentan todo, entón que non se lles estea dando o valor que teñen. É unha cidade como que eu creo que debería ser por lei, tanto porcentaxe de zona verde por habitantes ou por zona de cemento. Se non estamos construindo un mundo que vai morrer, o sea, pola calor ou pola falta de o que sexa, o sea, as árbores producen evaporación, é como todo, é un sistema que funcionaba, nós estamos cambiando algo que funcionaba a algo que, bueno, xa estamos vendo que vai deixar de funcionar nalgún momento. Sobre todo para nós mesmos, o sea, estamos sendo o ser vivo que entra en ese ecosistema alterando por completo, pensando que nos beneficia e o que está facendo estamos alterando como, bueno, pois un ser, ainda que sona un pouco feo, pero é así, canceríxeno, non? Que altera e degrada enormemente o ecosistema no que... Somos unha plaguiña. Un pouco, totalmente. Pois Pero seguimos sí. coñecendo un pouco este espacio. E sigo flipando, a verdade, con este entorno aquí no medio de Santiago, onde nos atopamos agora mesmo. Percorrendo parte do paseo do banquete de Conxo. E este que río é? O Sar. Vale, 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 porque descoñecía, xa che digo, non coñecía en absoluto nada desto. É que podes creer que eu mesma este parque como que non o tiña dentro dos parques que a mí máis me gustaban en Santiago e que ata que non vivín ao lado e non entrei, non, bueno, pois non o coñecía. Eu non creo que toda a xente de Santiago saiba como é por dentro este parque. No, bueno, é que levamos un rato xa camiñando e a verdad, para min, encantado. De feito, se non me equivoco, aquí no parque este de Conxo non é onde estaba a árbore que fai uns anos foi nominada árbore europea ou árbore... Sí, está é preciosa, é enorme. Que é un carballo, non? Se non me equivoco. Sí, bueno, a min preocúpame porque está un pouco como alindeiro tamén do río, outro do lado, o seu veciño xa, a ver se, non sei, está aí un pouco a piques. Espero que non. A ver, A ver se vou estar aquí, vou tocar madeira. Ese cae, bueno, pois son cousas que pasan, a verdad sería unha pena. Bueno, pois continuando un pouco co que estábamos falando, esta sensación de sentirnos, bueno, nun espacio natural, bueno, como unha parte máis, non, dun ecosistema. Hai algunha cousa, algunha experiencia na túa vida que dixeras que foi particularmente interesante ou eso, de que te fai sair dese entorno tan antropizado e de repente, pum, conectar co teu medio? Eu teño como dous momentos na miña vida no que teño como dous flechazos. Un é unha cocción lenta de amor pola natureza e outra é totalmente desbordante e increíble. A primeira é como cando comezo a correr xa fai anos, cando vivía na casa dos meus pais, que con 9 anos mudámonos a unha zona un pouco máis verde. Comecei a correr co meu can únicamente con o obxectivo de facer exercicio. E o obxectivo era correr, chegar á meta e volver, non? E conforme fun facendo ese mismo percorrido ao longo do tempo, que era unha zona de bosque verde moi parecida a esta, dime de conta de que cada vez o percorrido volvíase como máis enriquecedor porque xa non soamente era o obxectivo, senón que pues, tocar as plantas que estaban, parar no río para que o can bebese, volveuse como unha experiencia moitísimo máis enriquecedora. Despois a segunda, xa cando eu teño plantas na casa, sei un pouco como se relacionan, sei como crecen, cando chego, bueno, pues eu fago viaxes ao longo dos anos, unha vez ao ano visito Costa Rica, porque a primeira vez que eu cheguei a Costa Rica foi, pero unha bofetada non sei como dicilo, pero maravilleime cando de repente todas as plantas que nos temos na nosa casa, en macetas, as ves no seu entorno natural e dis, wow, non entendo nada. O sea, daste de conta de cando estás no medio no que unha planta crece, do que ela precisa. Non é como que realmente se den unha bofetada de realidade de o importante que é que non cambie o clima, non, que ten unha planta para o seu crecemento, podemos adaptarnos, elas adaptanse tamén, pero unha planta realmente feliz no clima exacto que lle aporta a natureza onde vive, non? Ese ecosistema, tanto de chan como de cantidad de humedad, precipitación, o sea, todas... Todo é preciso para que as plantas, bueno, todo o medio funcione, senón se esas cousas cambian, pois ímonos a pique. Entón, foron así dúas realidades de conciencia
do ambiente que eu creo que me marcaron. Que moi interesante. Eu, a verdade, estive en Costa Rica e tamén, aparte de a cultura que teñen ali, o entorno que teñen ali, eu quedei namorado, pareceume, bueno, xa un sitio que o seu lema é pura vida, Pura vida total, sí. Mira, eu teño aquí a miña pulseriña de pura vida. pois creo que Sí. son desas cousas, non, que deberíamos aprender un pouco o que buscamos con este tipo de contidos, de darlle valor ás cousas, de darlle valor ao que temos, de a veces, como o libro Small is Beautiful, non? O pequeno é fermoso, de que non fal falta grandes cousas nin materialismos como para disfrutar, de verdade. Eu, por exemplo, xa que mencionas Costa Rica, encantoume a súa cultura e sería algo que me gustaría trasladar. Creo que xa os galegos temos moito diso. A parte política, a parte todo, pero é que eles como cidadáns, eu vexo moitísimas veces a persoas maiores apañar a basura que seguramente un turista botou, pero ti vas a unha praia en Costa Rica e non hai un plástico. Non o hai, non existe. O sea, a xente ten unha conciencia brutal de admiración e respeto polo entorno que o sostén. Entón, a min iso é que me gustaría que percorrese o mundo, que ao final podes, eu por exemplo, explotemos os medios naturais dunha forma consciente e realmente respetuosa, con moita admiración. Eu creo que é algo posible. O sea, eu, por exemplo, ali é o que vexo, hai moitísimo turismo, pero a conciencia que eles transmiten tamén a xente que está aí é unha pasada. Moitas veces vexo os guías cando vai un turista e colle algo do chan e quere como levalo e di, eso é dai, plan, deixao aí, mólame moito. O sea, eu, por exemplo, como intento volver, porque é como un contacto coa natureza e cun entorno social que a min personalmente agrádame moito. Que ben, que ben. Totalmente de acordo. E así xa para ir rematando dúas cousiñas, se ti te vieras que decir que é o máis importante para ti, porque ao final estamos en redes, non? Que se ve moito o tema de postureo, materialismo, consumismo, que sería o máis esencial para ti, para o teu día a día, para decir, buah, con isto son feliz? Aí xa, quero dicir, a realidade das cousas que penso, a realidade das cousas que fago é tan diferente, o sea, o meu ritmo de vida, eu que sinto, pero eu se puidese lanzar o teléfono móvil, sabes, vivir nun entorno no que realmente estemos máis sosegados e máis tranquilos, faríao, o sea, creo que non nos fai nada ben. O sea, se puidésemos ser un pouco máis conscientes de pequeñas píldoras, non? Ao final, todo en pequenas dosis pode aportar, nas redes hai divulgación, hai cousas hiper enriquecedoras para a xente, pero eu creo que no meu día a día non tería nada que ver co mundo digital. Pequenas doses, pero por desgracia é unha máquina que hai que alimentar moito e as pequenas doses fan que desaparezas, ese non, pois xa non é posible. Non sei, moitas veces penso en plan, ese vivese en Costa Rica, pero sí que ao final do camiño eu non quero marchar de Galicia e a miña idea sería, pois, facerme aquí o meu oasis, un sitio onde poder desconectar, non vivir nun piso como estou agora, non sei, xa se verá. Moi ben. E se tiveras que mandarlle a xente que nos está vendo, que nos leva escoitando ao longo de toda esta entrevista, se tiveramos que mandar unha mensaxe final ou relevante que ti consideres que bueno, un pequeno legado teu dentro deste episodio de Saudeza de chegarlle a xente, que sería? Voume a poñer un pouquiño intensa. Pero Dalle. o sea, non moito, simplemente que a xente saiba que isto é o luxo. O sea, unha cidade, un entorno urbano que non ten verde é pura pobreza. E canto máis olvidemos defender que os nosos espazos estén cheos de luxo como é isto, non sei, o sea, como que creo que o entorno non vai funcionar. Hai moitos sitios no mundo que xa están como preservando que haxa, por exemplo, sin ir máis leixo, Singapur, o sea, ten a presencia do verde, como a cidade toda se está construindo en espazos como se fora realmente un bosque, incluso en edificios enormes. O sea, se unha cidade é ladrillo, un árbore non. O sea, quero dicir, non é un árbore de que falo de non facer que as nosas cidades sean pobres en natureza, porque despois serán pobres en moitos aspectos, en saúde, si a xente precisa ter isto cerca. Entón, sería o que eu transmitiría, non ter espazos verdes de calidade para unha cidade, para min, é unha cidade pobre. E que ademais isto que acabas de decir encaixa perfectamente con un galego ilustre, o que decía Castelao,
que creo que era algo así como que non é máis rico que máis ouro ten nos seus bancos, senón que máis verde ten nos seus montes. Entón encaixa perfectamente nisto. Eles xa sabían, a ver se non nos olvidamos que as cousas, bueno, pois xa estaban escritas, sí. Pois, bueno, é un pouco o legado que tratamos tamén de seguir deixando. Con isto, non sei se tes algo máis que decir, pero por min... Eu creo que quedei a gusto. Estiveche a gusto tamén na entrevista. Totalmente, sí, 100%. Eu igualmente, un placer. Moitísimas gracias, espero que vos parecese interesante esta entrevista con Clara. De verdade, un placer. Moitas Nada, gracias. a ti, un placer a ti. Ahora sí que acaba de quedar rarísimo que nos viéramos cada uno. ¿Qué acabamos de hacer ahí? La cruzadilla. Ya no sé. Queda así, a ver. ¿Qué tal ves el final? A ver cómo A ver, queda. pero puedes sacarme directamente haciendo esto.